Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7 menos 3 minutos da tarde. Aquí estamos en directo, como cada tarde, os dou a voltas co prato, cociñando as receitas máis importantes, máis saborosas deste mes do Nadal. Sabedes que nos encanta cociñar neste mes, é o mes no que nos deixan gastar máis cartos, así que estamos encantadísimos no programa de ter cartos para gastar. Así que, como sempre, seguídenos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe, veñen os animais, sí, as bestas, como a película. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Aquí tedes os dous animais da cociña de Galicia, as persoas máis queridas da televisión, sobre todo gastronómica. Como estades? Pois... Ben? É o único programa que hai hora de cociña. Sí. Bueno, pero en xeral toda a tele, digo. Eso sí, home, claro, home, por supuesto. Toda a tele, vamos. A Riñano aí tamén, Está aí loitando, pero non pode facer nada contra nós. Nada. Sí, somos invencibles. Fai crudités. Exacto. Temos unha cousa que contar a xente da casa. Sabedes que a semana pasada estivemos pedindo fotos do noso concurso fotográfico gastronómico para darvos un libro. O mellor, ou a mellor, en este caso a mellor fotografía. E temos xa gañador, Nivelón había, Fotografía gañador. Nivelón, Antes de nada, grazas, como sempre, a toda a xente por enviar as fotos das receitas. A nos encanta nos recibir as receitas. E hoxe tivemos un debate intenso no grupo de WhatsApp do Voltas co Prato. Así que imos poñer o carrusel, vámonos botar para atrás, Begoña, o carrusel, que saibades que eu estou moi a tope co gañador, Eu estou moi a tope. E eu tamén, a mí gustame moito. Estou moi contento, mira, estamos las vendo todas. Eu botei a outro. A ver quen calvar. Atención! Atención! Teresa de Brión, aplauso para ela! Moi ben. Teresa de Brión, que fixo como árbore de Nadal, non? Sí, pero con galletas está moi ben feito. Está super ben feito. Unha Moi árbore de ben Nadal feito. con galletas, sí. A galleta ten que estar moi ben para cortala guai. No, pero colocounas con moito estilo, Sí. con moita elegancia. De feito, vese un pouquiño peor aquí do que está en realidade, porque Sí. a foto está moi chula. Teresa, intentaremos falar contigo durante o programa de hoxe, así que estate moi atento ao teléfono porque te vai chamar alguén do Voltas co Prato. E entendo que queredes cociñar. Home, claro. Sí. Apetécevos. Sí. Pois saber que nos trae hoxe Canducha de Ponte Caldelas. Hola, chámame Canducha, veño do Ayuntamiento de Ponte Caldelas. Agora que estamos no inverno, pois apetece tomar algo quente antes das comidas. Entonces eu acostumbro sempre a facer sopa, con pollo da casa, puerro e piñóns. E se fago cocido, pois caco do cocido tamén fago sopa. Está moi rica toda. Estes cociñeiros que me digan como se poden facer máis clases de sopa. Quero saludar as miñas compañeiras todas. O curso de calceta, o curso de costura. Salimos por aí de parranda. Guapas. ¡Ole! ¡Ole! Un aplauso para Canducha. Moi ben. Gustoume moito que dixo que estaba moi ben para o inverno, para os días de chuvia e demais, por iso o título do programa é Canducha, sopa e capucha. Moi bueno. Non podía ser de outra maneira. É moi bo. Exactamente. Además, hoxe que está chovendo, está ventando, que casi... Subía a carretera, Para chegar para aquí a Ordes foi casi ir a Mordor, foi un inferno, pois Canducha, nós temos sopa e capucha para ti. Xulio Mato, que vas facer? Pois unha sopa, pero vámola orientar un poquinho a estas datas que veñen de Nadal. Entón vamos facer unha sopa cremosa de vieira e gambón. Ves, decía eu antes de empezar a xente, antes que viñerades, que este mes é o mes noso de gastar os cartos. Home, despois botamos todo o ano a croquetas. Despois podemos moita croqueta, exactamente. Pero bueno, hoxe vamos facer vieiras, Pero bueno, gambón. con pouquiña cousa. Sí, pero moi ben, Con 5 gambós, 7 ou 8 vieiras, e vamos facer sopa que podemos estirala para... Dis cremosa, pero non vai ser moi ahogado. Vai ser cremosa. Non xa. Por Pero era eso- para que mo confirmar. Por eso de cremosa. Sí. Vale, Por eso de perfecto. cremosa é o Normalmente. adxetivo. Perfecto. É o adxetivo que lle pon Xulio Mato a súa sopa. Begoña Vázquez. Pois eu tiña menos diñeiro. Bueno, o berberecho... A mí sacaron un congrio da nevera, do congelador, e os berberechos. Bueno, Ben, os berberechos son Ten moito espectaculares. berberecho aí, Ten moito berberecho, De que te Tamén queixas? tomar vieiras que sete, de que te queixas? A ver, que Eu vas a non facer queixo máis? de nada, porque vou facer unha sopa riquísima. Vale. Un poquinho máis asequible, pero riquísima, espectacular para estas datas. Non tan cremosa, un poquinho menos cremosa. É que nós temos que ter para todos os petos, ben. Home, claro. No, ten aí unha cousa que che vais a enseñar despois, Sí, que sí. eso non sei Es- que peto paga eso. Vamos ver, Cuidado, vamos ver pouquiño Si queres dou pouquiño a chumbo. pouco as cousas. Dou No, vamos comezar. Señoras, señores, cociñamos sopa para Canducha e tamén lle teremos unha capucha. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para. Vamos alá.
Vamos a empezar facendo un caldo. No, eu quero que me contes eso. Mira que allo. Mira que hallo, Chámanlle allas, dice. Allas, sí. Allas, mira. Ten cuidado, non nos bater moito. Non nos bater moito porque... Para que che río con ele, É enorme, Oxe, non quero gastar o meu Ten taco que ter contigo. unhas cabezóns aí. Vamos sacar un. Veña, va. Veña. Pero como deches con ese allo? De repente, fomos o sábado ao restaurante e na porta do restaurante deixarnos unha bolsa con allos. E claro, foi a novedade. Con allos non. Mira. A sopa pon que leva 2 allos. Se lle botas 2 allos, é Pero sopa mira de pa allo. ello. Mira. Cuidado, Mira que dente. Ostras! Vou Pero onde sei un allo tan grande? langostinos ajillo para toda a Navidad. Pero cabeza, mira. estará bo. Vámoslo cortar, a ver. É gigantesco, Mira. Bego. Mima. Ao lado dunha cebola é máis grande o allo. Que máis grande allo que cebola. Vámoslo a abrir, a ver. Ostras, que pasada. Buah! Pero mira, non ten casi... Mira, pois cheravas moi ben, Ostras. Mima, Bego. Bueno, vamos a cortar así unhas... Pero, e non sabes quen che deixou? Non, estou no buscando. Estou buscando esa persona. Quen Pues- foi? Quen é o creador deste... Por favor, Por favor, a que persoa aparezca. que se encargou de cultivar e de que medrar ese allo, Sí, que ten aparezca. Ten que chamar ao Ten que chamar programa. ao programa. Fuá. Temos que saber quen é. Temos que saber Pois xa quen o é. puxen en redes, pero temos que buscarlo. Ten que vir aquí. Si este o que che deu a ti é así, como será o mellor que ten? No, deixoume un montón deles. Pois si son este, a ti non che daría o mellor. Este pomal de allo durache 10 anos. Por eso, seguro que che deixou por eso. Vamos alá, vamos a botar. Aí, ao caldiño. Dios, Un vaya poquinho allo. allo. As cebolas. Un allo porro. Un allo porro. Así. Un pouquiño de apio, que non se suele usar moito, pero quedalle moi ben os caldos de as sopas, Moi ben. Vale. Non é moita cantidad. Mentre vai cocendo a xente da casa, que nos chame ao 664-4834-19. As espiñas de congrio. Aí está. É un pouco a espiña do congrio. Eu teño que dicir que o congrio é un dos pescados máis guais para facer as sopas. Porque dá moito sabor. Sí, pos caldos e pas sopas dá moito sabor, e sobre todo cando había este congro seco, cun trociño pequeniño que facías un montón de caldo, que eso era un espectáculo, para min, Por o veña, mellor que había. chamádenos ao 664-4834-19. Recordade que, como sempre, damos cartiños 50 euros dunha vez, 50 outro, no voltas co prato da televisión das sopas hoxe, non? Si das sopas, mira, voulle meter un pouco De que? de cilantro, coendros. Por que? E aunque eu son da religión dos non laurelistas. No, No, pois hoxe voulle votar, porque a receita poñía é unha excepción. para botar loureiro. Sí, é a recepción do ano. A finais de ano, xa, Claro, claro. ao final de ano. Aguantaste Xa todo non o o ano. fixen en todo, aguantei todo o ano. Aguantaste todo o ano. Bueno, aí vamos votar dúas partes. Non unha, dúas follas de Non, loureiro. voulle votar unha solo. Chegalle ben. Era demais. Vou votar xa. dúas, pero se non sabe moito Vale, loureiro. vale. Era demais. E agora deixamos o caldo, vale, a cociñar. Aí, vamos botar un chisquiño de aceite tamén. Vas deixar que empece a ferver, non? Eso, Aí, claro. sí, claro, ten que ferver. Vale, aí vai. É do que se trata un caldo. Perfecto, pois deixamos a Begoña fervendo o seu caldo e imos con Xulio Mato, veña. ¿Quieres mi concha? Que va? ¿Quieres Vai mi allo, concha? ¿Quieres mi concha? Sí. Podías cantar con micrófono aquel. Buah, vaya allo, Cuidado, Pero Eso sí que é un regalo de Nadal, eu xoroche que pensei que non existían os alhos tan grandes. Eu teño visto algún, pero así en vivo e en directo En non. directo nunca. En fotografía... En fotografía quer sí decir, que... Pero na claro, TV non tes perspectiva. A ver. Porque eso non se ve tan grande como é, Na Galega, na TVG, somos especialistas en... Eso a cabeza. En a berza máis grande. Sí. Sabes, se van ali os do Galicia Noticias, enseñarlle á xente a berza de 5 metros, de 6 Pois sabe que metros saber de quen é o allo para ver a horta. Como terá a horta Por esa eso. persoa. Será Moi unha cuidado. tabaza de 300 kilos, a mellor. Claro, por eso digo. Imagínate como serán as cabazas. E as cabazas, Claro. claro. Fuai. Bueno, sopa cremosa. Esa xente ten que vir ao programa, Veña, Mira, 2 dentes de allo, normais. Normais. Vale. Unha cebola, unha cenoria e un allo porro. Perfecto. É o que temos aquí, vale? Un chorrete de aceite de oliva. Ajá. Entón isto xa, mira, xa temos case refogadiño. Begoña, que? Espera, é que acaba de pasar unha cousa espectacular. Acaba de pasar, atención. Está chamando o señor do allo. Case 900 programas despois, pero disimuláchelo moi ben, No, sonoulle o móvil. Sonoulle o móvil, apagáchelo moi rápido, Fixenlle así, tras, tras. Ahora quítelle o son por si acaso. Vale. Non vai, claro, é que é o do allo. Non sei, non creo, Dirección Xeral de Tráfico. Multa por exceso de velocidade. No, era que faltaba. Quítello. Podíase, xa está. Si non, Xa te está, poñes xa está. nerviosa. No, Veña, vamos poñeme con colorada, Xulio. sol.
A quen se lle diga... Entón, a quen se lle conta, despois de 3 anos e medio de programa. Bueno, mira, vamos a botar. Como queremos que teña o sabor da vieira e do gambón. Vamos a botar as cabezas aquí. 5 cabezas. E os corales das vieiras, vale? Por isto, como vai ir todo triturado, vamos a coller toda a esencia. Porque despois aplasta lle ben aí as cabezas. Sí, vamos a... Mira, metemos aí ben. A min gustame cando lle aplastas as cabezas. Hombre, eso que solta todo... Aí, Isto, moita xente di, non se poden chupar as cabezas porque é onde ten toda atrapallada. Bueno, en parte é certo. Vale. O que non se pode facer é abusar, porque comamos unha vez é Nadal e hai que... Claro, tranquilízame moito que digas en parte é certo. En parte é certo, sí que é certo que é onde concentra todo o conservante, pero bueno, que tampouco non vai matar ninguén, Seguramente o viño que bebamos esa noite vai nos facer máis mal. Peor, sí, Vale, peor. bueno, pero mira, deixamos aí que se vaya facendo. Aquí temos un caldo tamén de pescado e marisco, vale? Un caldiño, podemos utilizar un caldo de peixe ou podemos partir de auga, porque con isto vamos a ter moito sabor, Vale. Vale. Temos o caldiño, vas a botar aí. Claro, podría ser de auga, dis. Sí, podemos partir de auga. O sea, con isto que estamos facendo aquí, se botamos agua, xa arrancaríamos un bo caldo, Pois... Mira, vamos a botar un pouco xa, porque mira que rápido agarra cas cabezas. Mentre Xulio incorpora o caldo, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Ela é de Ponte Caldela, recibimos cun forte aplauso a Canducha, un aplauso para ela. Ostras, como ven. Ya lanzada Canducha, arrímate aí adiante, por favor. Non irei queimar. No. Canducha, mira. Que ben cheira. Ule ben, Ule a Nadal, xa. A verdad que cheira moi ben, Xa nin ola, nin nada. No, isto cheira. No, xa cheira que recende. No, pero eu quería te saudar, o que pasa é que ti xe te botache a comida. É que cheira, chaval, Vale, que vale. cuidado, Para que Díxome, Canducha che chaval. faga caso, tens que coller unha tixola. No, díxome chaval, estou encantado xa. Hombre, pues chaval, é un Xa son chaval. feliz, xa son É un chaval, feliz. eso que... Pero esa sopa pa canto é? Pa canta xente iso. Esta pa que queiras. Xa Máis te- xente, máis todo, auga. cheja. Máis xente, máis auga. Xa te está chamando a jarrao, porque é verdade. Home, que é verdad. Ás veces cando faz un bocado Tamén. despois va... Bueno, pero isto é unha idea que estou dando. Home, se somos 25 non pretenderemos comer con 5 gambós. Canta xente tes ti na casa, Canducha? De 7 a 9 personas todos os días a comer. Pois Nadal... Sí, quero dicir por Nadal. Como todos os días? No, todos os días. Eu fago de comer para 7, 8, 9 personas todos os días. Estás viva. Estou viva. Eu se tiño que facer un día para 7 xa, Boa. acabo en urxencias no chus, Xa vou xa me damos caro Mira, para nós Santiago. somos Tinda unha que teñas que familia de facer pa 11 tres. irmáns. Eu sou a máis bella. Mi Así má. que mira, Mi má, pero solamente fago pa o fillo, pa a filla, pa a nora, pa as netas, pa o meu xenro. Solamente. Madre mía. Solamente. No, ahora está me dando... Potas boas, tes, Claro. Sí. Sabes que teño. pasa, Xulio? Ahora Sí, está me teño. dando envexa a súa familia porque tú ten que cociñar moi ben. Hombre, ben seguro. Hombre, Hombre, non me deixan nada nos platos, debe Así ser me porque é gusta. pouca. Así me gusta. Para Nadal máis ou menos cantos sodes, así, porque A ver. claro, turnaránse, irán a casa. Fastidiou no lo COVID, sabes? Que éramos 30 e tantos sempre. A todos, pero eso a todos, pero refírome. Normalmente así ahora cantos sodes. Ahora sobre 15, 20. Bueno, xa é un número que hai que traballar, Bueno, sobre Hai 15 teño no fin de ano tamén. Sí, non está nada mal. Pero nos 24, 25, fin de ano, primeiro día de Reis. Pensa unha barbaridade. Que va? E ti nunca vas comer a casa de ninguén? Sempre Eu van a sí. túa? No, tamén vou a tus outros. Bueno, Bueno. pois non parece que vas sempre ti sempre Vinda a boa. túa. Non sei a que me recordes. Pero se vai a queimar a No, sopa. non Ti sei que, atendei que aí. mira, que ahora xa ten caldo aí bastante. Entón isto vamos a esperar que coza un poquinho as verduras, despois vámoslo triturar e vamos a facer unha cremiña, para que quede como unha sopa cremosa. No, que vale? che quede claro a ti, que el que está mandando aquí é ela. No, ela manda na súa casa. No, Aquí ven, aquí ven A probar. Aquí ven gobernar. Sí, non pero de mandar. momento xa empezou gobernando, xa dixo, ten cuidado que se che queima. No, non se queima. Non te preocupes, non Sí se que- queima. Que aquí, mira, nos dous lados estar ben. O inútil está no medio. Mira, pero unha sopa para unha casa así a diario está moi cara, Que va? Isto concentra moitísimo sabor. Isto é para un día de Noiteboa ou para un día de festa, hombre. Pero o gambón, mira, con 5 gambós xa verás o caldo que sacas, Sacas un montón de caldo. Va, que che parece, Canduche? Ten boa pinta, Sí. Boa pinta, ten, a verdad. todo- Ti velo con posibilidades para a tua... Que ben cheira. Velo Mira, con sabes o posibilidades que- para o teu o que- menú de Nadal, ou non? Sí. Bueno, eso A está verdad ben. que sí. Pois veña, Sí, vamos a mira. deixar a Xulio, que creo que vai limpar aí un pouco os gambós. Sí, xa estou quitando a tripa. E imos con Begoña, arrímate aquí, A ver, por favor. Begoña, ti que estás a facer? Eu estou che facendo algo máis barato, porque Ah, con bueno, 20 ou bueno. 30 Me cago en tal. cabezas Me caches la mar. estou facendo un caldo de verduras e congrio. Moi bien. E despois vou facer leva ahora- peixe. Non che gusta o Na miña peixe? casa o peixe. Non lle vai o rollo. Por botalle verduras. Botolle berzas. Verzas ou verduras a berberechos a listo. Bueno, vamos allá. Claro, pregunta, Ahora- e ti co peixe... No, antes de nada, Canducha, alguna vez viches un allo así? No, Mira que dente dá. eso non son daqui. E iso chega ben. Sí, mira.
Non son de aquí, como dixo. rojos. Bueno, a mí gustame moito o allo Dixo que non morado. Dixo que non eran de aquí. Morado, ese. Dixo que non eran de aquí. Non son de No, aquí? daqui no. Pero do mellor daqui de Galicia non sei se será. Que isto que Son, lle deixamos vexo un ali veciño unha a la un veciño línea. a min, ou veciña, naide sabe o que é. Pero ese allo non é... Non é. Epa! Non me manche vale. a roupa que estrenei hoxe. Non, tú non te arrimes. Sente estar. Ah, a ela dice que non se rime. Porque ela é invitada e tú non. Vale, moi ben, moi ben. Un pouco de allo. A ver. Vamos a enganchar a ceboliña. Teño no caldo cebola, apio, cenoria, un pouquiño de Loureiro. e as espiñas do congrio. As espiñas. Sí, Sí. para facer caldo, para facer caldo. Para facer É que caldo. non lle gusta moito o loureiro, Begoña. Non é moito do loureiro. Bueno, tampouco o loureiro teño para as chourices, para fumalas. Ves? Para queimalas, Vas a queimar yo o fumar. loureiro encima. Vai, Eso está ben. Pero escoita, ti és de peixe ou non? Porque dixetes que na casa non, e ti? Non lle gusta moito o peixe. E ti? Bueno, eu sí. Sí. Eu sí, a mí sí. A mí vai de todo, Se é máis cousa deles. Sí, É sí, delas. sí, sí. Vale, vale. Menos mal. Perfecto, pois... Nada, tencho que Estou preguntar... facendo refogadiño. Vale, Un mira. pouquiño de allo porro e cebola. E por vou engadir o tomate. E por vou as verduras estas que teño aquí, vou coller unhas pouquiñas e vou nas triturar. Triturar todo. Sí, e pois termino eu, boto os berberechos, boto un pouquiño de congrio, intentei sacar as espiñas todas. Pensas que o congrio Sí, é moi... sí, ten moita espiña, ten. Moi... Espiñento. Perro. Moi espiñento. A ver, Canducha, terme que dicir cal das dúas levarías pa Ponte Caldela se tiveres que escoller así unha mirando solo o que crees que che pode gustar a ti ou tamén podes pensar no que crees que lle pode gustar ás 20 persoas que teñes en Mira, Nadal. diría de volver polas mulleres, pero ten mellor pinta que... Ai, moi ben. Que iba a facer? Estes son os meus principios, pero teme mellor pinta este. Non me botar Cheira este. ben mellor. Bueno, eso está ben. cheira. O gusto, De o gusto é o momento que cheira é. moi ben. O gusto é o que é. Non sei despois o sabor, pero bueno. Veremos a ver. E vou intentar mellorala todo o que poida. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores ali e despois chamámoste, vale? Vale. Veña, un aplauso para Canducha que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos 2 pratos de cullera cun resultado moi de festa, como queremos para estes días, non si? O máis interesante é que para facer unha sopa, aínda que sexa de festa, chega con pouca cousa, así que este pode ser un prato non moi caro, pero moi atractivo. Un pouco de robaliza, peixe sapo, uns mexillóns, unha man de ameixas, calquera cousiña de peixería que che arranxe un prato, xa sabedes, é así. Xa despois, unhas hortalizas, un refrito, un caldo feito coas espiñas ou coa cabeza de peixe, e voilà! Unha sopa ben saborosa, delicada e perfecta para servir de primeiro nunha cea ou comida familiar nestas datas tan especiais. Se nunca probastes a facela, este é o vosso momento. Hoxe temos 2 receitas perfectas para perderlle o medo, así que tomade nota e contádenos como sempre o resultado en @voltascoprato. Aí está todo, E haberá máis sorteos, pois xa dixemos que vai haber moitos sorteos durante este mes de Nadal. Imos con Xulio Mato, a ver que nos conta. Bueno, como vas? Que ben ule, Ulen ben as dúas, porque ese allo porro tamén ule moi ben, que o gambón, Hombre, mira, é... ahora vamos convertir ese caldo en algo cremosiño, vale? Mira, vamos a botar Moi ben. un par de culleradas de fariña aí. Entón vamos a facer unha... Para que creo que estamos en comunicación coa gañadora do libro da Voltas co Prato. Así que... Menuda árbore. Poñémonos serios. Vente pa aquí. Teresa de Brión, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Un aplauso para Teresa, un aplauso para Teresa. Moi ben, moi ben. Grazas, moitas grazas. Teresa, cantas receitas mandacho? 2. Ah, pensei que mandara máis, pero bueno, 2. Moi ben, Dúas está moi ben. Esta moi ben. Que mandaches? Mandaches árbore e que máis? É un polo a forno. Un polo a forno. Anda. Ese sí que nos ven ben para a vida, Ese meu nos ben, era boa. Bueno, como se che deu a ti por facer esta árbore de Nadal, así tan bonita? Porque son unha aficionada da repostería e a todo o mundo lle gusta moito a galleta de manteiga que fago Sí. e se me ocorreu Ten unha facela pintaza. así porque era para un agasallo e me parecía a maneira bonita de facelo nestas datas. Ah, porque estás probando cousiñas para o Nadal, non entendo. Como? Que estás probando cousas para o Nadal, para facer para Nadal, digo. Sí, para agasallar en Nadal, sí. Ah, para agasallar. Pois mira, Sí.
Hai aquí un grupo de persoas que fai un programa de cociña que non lles importa nada recibir agasallos de No, Nadal. encantan as galletas de manteiga. Encantan as galletas de manteiga, a verdade que sí, eh? Sí. Porque As árboles, O anoto na e lista. os polos. sabes que pasa? A foto deu-nos moita envexa, Teresa, deu-nos moita envexa a foto. Así que, si queres, xa sabes que este é a tua casa, estás convidada a vir, non fai falta que traias galletas de manteiga ni nada. Este é a tua casa, ven cando queiras, vale? Muchísimas gracias. Veña, un bico, parabéns e felices festas. Chao, chao. Dios. Chao, hasta luego. Chao, chao. Un aplauso para ela. Que maravilla, Teresa, eh? Sí, sí. Que máis fixo unha receita moi... Moi chula. Sí, moi aparelho. Quedoulle super. Vímola, e claro, como lle botou así esa nevarada, como nos gusta a nós, hasta parecía un árbore nevado. Claro. Bueno, triturado. Triturado. Vale. Manteiga tostadiña, o sea, fariña tostada con manteiga. Vale. Vale, entón agora o que facemos é, vamos coar. Botamos aí. Vamos a axudar a varilla para que cada todo ben. Como está Xulio Mato, eh? Como ule, Uf. Como ule, eh? Préndeme aquela tisola. Esta de aquí. A canto. A tope. A tope que ahora temos que saltear. Mira, aquí con esto xa Este queres temos... que o pague? Ese sí. Mira, xa temos aquí a base cremosiña. Vamos a estirar con un poquinho máis de caldo. Este está apagado, eh? Claro. Mira, se me vou Se apagar. chega a pagar, é verdad. Que pagaras, tens razón. E temos... Isto parece unha cremiña de marisco tamén. Es queda como se fora unha sopa crema, así, algo. Como ben preguntaba a Canducha. Isto é moi caro. Isto simplemente, se estiramos con un poquinho máis de caldo, Más caldo? temos unha... No, me refiero, temos unha crema que é moito máis económica, non lle temos que meter a vieira. No, pero gustou Claro. a tua estrategia. Claro. Quedache corto, bótalle un litro de caldo. Botalle un litro de caldo e uns fideos, entonces unha sopa de pescado estupenda. Xa está. Hombre, E os asiáticos encantados, que isto comeno. hombre, aquí tamén. Aquí tamén, pero quero dicir que hai moitísima sopa de fideos, alá. Entendes? De arroz. Que Non rico vai facer está. nada asiático, non te preocupes. Que rico está. No, xa o sei. Mira, isto ahora espesará un pouquiño máis e aí o que vamos a facer é vamos a pimentar aquí o gambón e a vieira e vámoslo pasar pola tixola porque despois, unha vez que empratemos, vai ir a cremiña tal, e colocamos unha... Tuvo lista a señora aí do público, eh? Que dixo? Dixo ya a compañera, vai no pasar por la sartén. Home, Dixo, escoitei yo desde Moi aquí, ben. Dixo Moi que ben. sí ou non, ver, dixo, vai no pasar por la sartén. Eu, vale, xa me veo toda a intención. Sí, xa sabía o que había aquí, eh? Home, Xa sabía o que había. bueno, vamos ir botándolo xa. Vamos a escurrirlos un pouco porque... Pois se non sal... Claro. No, porque a vieira solta auga. Isto un volta a volta porque senón Faise rápido. queda máis rico, así un poquinho tirando a menos que a máis, eh? Pois veña, deixamos a Xulio preparando os gambóns e as vieiras. Begoña Vázquez, como vas coa túa sopa Mira, espectacular? xa así está boa, eh? Xa así está boa. Sí, solo ca verduriña e un poquinho do caldo de congrio xa está boa. Que pasa, non lle queres botar o peixe, ou? Si que lle quero botar o peixe, voulle botar. Ah, vale. Lo que teño co peixe, lo que vou facer con Pregunto. él. No, No, porque- vou botar. Mira, voulle botar primeiro o peixe, Como e depois o Canducha dixo berberecho. que non eran moi fans na casa. Claro, pero é o que vou facer. Eu teño que enseñarlle á xente unha sopa de peixe. Ah, non pasa. Ela pode cambialo, ao mellor por unhos gambors e unhas Estás vieiras, dicindo con pena. unhos mejillóns, aquí podría botar o que che dé a gana. Queres no. repartir cartiños? Quero repartir cartiños, Veña, sempre. Pois dille... Espera que vou botar os berberechos. Vale. Canto tardan os berberechos en facerse? Nada. Nada, abrir a boca. Abrir a boca. Exactamente. Pois veña, mentre bota Bego os berberechos, de que fai Bego a súa sopa? Congro e berberecho. Xa está. O que tarda en abrirse. Que é? O que tardan en abrirse a boca. Congro E berberecho. e berberecho. 664-4834-9, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo que son para Nadal, eh? Eu teño que dicir unha cousa. Que tes Que que eu dicir? prefiro os berberechos cos gambóns. Sí. Home, arre carai. Xa, o que está Ostras. bo é a... Mira, xa se abriu, mira, xa se abriu. Xa está Hai empezando a abrir. berberechos e berberechos, ¿no? Bueno, pero estes están bastante ben, eh? Sí, ese está en Sabes que pinta, está- eh? O mo mellor, para min, Está así, moi un boa. marisquiño, recién A feitinho. empanada de millo Home, e berberecho con favor. cunche. É que además foi a festa do berberecho de Noia, non foi? Ahora, fai Eso pouco. está moi rico, eh? Imos ir a Santiago de Compostela. Xosé Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Como estás? Ben, sentado no sofá. Moi ben, Ese é o mellor sitio, É o eh? mellor sitio. Digo eu que eu son moi aficionado ao sofá. A mí o sofá é o sitio que máis me gusta da casa despois da cama. Entón,
sei que estás nun sitio maravilloso. É verdad ou non? Sí, a mí tamén me gusta o sofá. Sí, o sofá... Pouco eu uso, pero gústame. De feito, a min pásame que a min gustame moito quedarme dormido no sofá. Mellor que na cama. E a miña parella non lle gusta nada. Non? Nada. Non lle gusta nada quedarse dormida no sofá e despois ir para a cama porque lle rompo o sono. E a min... Pois a mí tamén me gusta dormir no sofá. A min bebe de familia, meu irmão é igual. A mí me encanta. Meu pai, bueno, todos. Sí. Eu tamén son de sofá. Pois veña, por 50 euriños quero que me digas de que é a sopa que fai Begoña hoxe. Congrio e beberecho. Moi ben. Vamos a dar un aplauso a José Manuel, que leva os 50 euriños para a capital, para Santiago. Oiches, por certo, que é o que máis te gusta comer a ti no Nadal? Algo lubricante. Home. Eso tamén, como berberecho. Vieiras, a min gusta moito as vieiras é o que non falten. Lumbrigante foi como dixo, lumbrigante a todos. Vai, hombre. Chámalle parvo. Chámalle parvo. Carai. Bueno, Xosé Manuel, pois mandámosche un bico enorme. Moitas grazas por chamar e felices festas, vale? Felices festas. Veña. Hasta loguiño. Felices festas, Bueno, igualmente. 50 euros. Moitas gracias. Igual che dá pago. Unha aperta grande, chao. Home, 50 euros? Non dache dá... Pode facer un arroz. Pode facer un arroz con lumbrigante boa, Exacto, sí. Mira, eu xa estou. Hoxe hai dous platos. Sopa e caldo. Estou feliz. E gastou medio allo. Medio allo, sí, non me sobra. Mira. Se alguén quere, pode vir. Gastou medio allo, Medio dente. Medio dente. Esto está, porque son pasos nos berberechos, sí. Perfecto, pois... A ver se rematou Xulio Mato. Si, isto está tamén, mira, xa temos aquí as vieiras marcadiñas, os gambós... Mira como un... Temos aquí... Isto que foi? Todo o que foi soltando o propio gambón, non? Claro, no, botei un chisquiño de caldo para que me axudara, para que non se secara. Vale. E despois o que vamos a facer é isto, axudarnos con un poquinho de aceite para ter un fiño de aceite con todo este sabor. Pois veña, imos con canduche de Ponte Caldelas. Vamos co público da Voltas co Prato. No, espera, voy. Te levantes que llevo huevo. Ay. Canduche. No, dime ti. ¿Qué quieres que te diga? ¿Cómo estás? Bueno, sentada. É mellor estar sentado que de pé. Tamén se te juego, es un pouco sea. Cansa máis. Bueno, según pouco sea, eu estar Se sentado... para cobrar un cheque estaba mellor de pé. Ai, a mí si me fan esperar no banco para cobrar un cheque, eso é que son moi importante, Home, claro. Si che din que estés de pé na cola... Entón nada. No. Nada. Mellor sentados. Sí. Mira, as receitas, claro, estamos las vendo desde aquí, son dúas sopas moi distintas. Xa. Non sei eu, Cheira, que recende. Ui, verdad, ben, Dice ulo ou cheira? Eu digo cheirar para todo. Eu tamén. É que, a ver, teóricamente, cheirar é cando ule mal. Pero nós en Arzúa dicimos cheirar para todo. Para cheira ben e cheira mal. E nos Caldelas tamén. Ves? É que somos xente seria. Iso cheira que recende. Ves? Cheira que recende. Pois vamos ver como cheira e recende con Xulio Mato. Vale. Vamos. Veña, vamos a dar un aplauso, vamos a levantar con nosco. Canducha, vamos a dar. Ponte aquí. Bueno, Canducha, pois aquí está. Mira. Chaval. Destes, pintaza. unha sopa espesiña. Que boa pinta, como aperitivo, Xulio, está moi ben. Verdad? Esta fame que temos hasta ahora. Pero isto é un entrante, non é... Desde a 1 da tarde que comemos. Non é un plato principal, hombre. Bueno, bo é por ter comido, que senón... Mira, e agora botamos con este aceitiño que dixen, botamos aí un toquiño, entón este aceite vai dar un sabor moi rico con todo o concentrado da vieira e do... Pois ten un aspecto maravilloso, Xulio? A verdad Aí que sí. está. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato. Moita gracias. Ahora resulta que tamén sabe de sopas, a de cremas. Veña, vamos con Oh, ver. esta tamén, que Vamos pinta alá. ten. Ai, Jova. mira aí. Que difícil mo poñedes, Home, a ver se fose fácil. Bueno, vai cargada, Vai. Chico, eu. E aquí podes botar ainda... O caldo ese pode asumilo perfectamente, que ten berberecho a tope. Que ben mula, E agora, que sí, vamos a botar un pouquinho do líquido. Mira, bueno, Todo. anduven aí a poucos, pero ao final... A miñoca, aí, andabas a miñoca. Aí vai. Un pouquiño de cilantro neste caso, vale? Pois outro Que é un aplauso pouquiño tamén. diferente. Para Begoña Vázquez, un aplauso para ela. Grazie. Maravilla. Canducha, vamos probar. Por aí, sí. Aí á dereita, mira, na cabeceira. A cabeceira para ti. Aí Ai, estás. que borda. Estás preparada? Eu sola. Home, claro. Pero temos que probar con agua. Home, claro, viño non temos. Viño non temos. Sí que non nos teño, deixan, sí. non nos Podeste mo deixan. dicir que traio o Alvariño. Pero non nos deixan. Claro, a estas horas... Teño eu que me sobrou de guisar.
Veña, vamos coa pregunta de concurso. A De ver. que é a sopa cremosa que fai Xulio Mato? De Vieira Gambón. De Vieira e Vieira e Gambón. Gambón. Vieira e Gambón. 664 48 34 19. Canducha, cando queiras, podes ir probando as dúas sopas. Que nós vamos repartir cartiños. De que é a sopa cremosa de Xulio? Vieira e Gambón. Moi ben, chamádenos ao voltas co prato. Moi ben. Sí, bueno. Riquísima. Sí. Podo falar con Miguel de Tui, deixas, un segundo. No, ti vai probando, tranquila. Miguel de Tui, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, contame de que é a sopa cremosa de Xulio. De Vieira e Gambón. Moi ben, 50 euros que marchen para Tui. Pois, Miguel, pasa unhas boas festas coa xente da casa, vale? Igualmente, para vos tamén. Veña, un bico enorme, chao, gracias por chamar, hasta loguiño. Aí estaba, Miguel de Tui, que levas... Podías botar pan? Home, está buenísima. É que ese... Ves, ese estirámola con pan. É moi Metes aí crema, ten pan. razón que quedou moi cremosiña, Xulio. Que vou coller que máis isto, Claro, home, claro. É Non logo, colles o pescado? é logo que querías, como querías comer o berberecho? Se non comes camao. Bueno. Ela está aquí. Non te metas xa. con canducha que levas. No. Ela está aí probando, eu vou deixar a súa volta. É que está buenísimo e todo. Temos dúas sopas, unha cremosa de Xulio Mato, de Vieira e Gambón, e unha... Atende pa aquí, Canducha, vamos alá. A ver, déxame comer máis Pero podes comer máis, só me tens que dicir que é Jana. Canducha, eu creo que xa sei que é Jana, pero vouche preguntar quen gana a voltas co prato o día de hoxe. O sinto por ela, pero... Pero Xulio Mato con súa sopa cremosa, aí está. É que lle repetiu, e entonces, claro, xa nos víamos que iba cara Xulio Mato. Señoras, señores, non marchamos, queden coa actualidade, ca hora galega, e ás 10 da noite, a penalti na Radio Galega. Chao.